Top 5 rivales de Juanito Amigo. No posto número 5. Pois, a pesar de que ainda estaba empezando, ainda non mostraba o seu nivel, pero acordo do enfrentamento co Barça B estaba Iniesta. No posto número 4. Foi compañero meu e tamén me enfrentei algunha vez e sempre me pareceu que tiña algo especial, Fabiano. Posto número 3. En Liga non me enfrentei, pero unha vez xogamos un amistoso, dous amistosos contra o Madrid. Enfrentei a Sanchís, que o tiña por un xogador, non moi rápido e tal, e Para pillalo había que andar. cuidado, para desbordalo, cuidado, entonces Sanchís. O segundo mellor rival co que te enfrentaches, Juanito. Pois sería Guardiola, que me enfrentei a él cando era un chaval, e despois me volví a enfrentar a él cando xa formaba parte do Dream Team, entonces pois ves un pouco a evolución e a verdade é que, seguía sendo ese fútbol fácil que ao mesmo tempo máis difícil de facer. O mellor rival contra o que te tiveches que enfrontar, que é? A ver, non sei se era o mellor rival, pero neses enfrentamentos que tivemos en segunda división Toledo Mallorca B, ali estaba Diego Tristán e Luque diante, pero o Tristán era unha pasada, entonces chamounos moito a atención a todos os do equipo.